Bueno, ahora cheguéime aquí, ata ISS, a Estación Espacial Internacional, xa que, para estudar o tempo, temos que estudar a atmosfera, que é onde se producen os fenómenos meteorolóxicos que estuda a meteoroloxía. Case todos ocorren na parte máis baixa da atmosfera, a máis cercana á superficie terrestre, que se chama a troposfera e que é onde vivimos nós. Alí é onde se forman as nubes, onde se producen os móstregos e onde cae a precipitación en forma de chovia, de chuvia, neve ou sarabia. Outra cosa alucinante da atmosfera é que na seguinte capa, a estratosfera, atópase a capa do ozono, que nos protexe das radiacións ultravioletas do Sol que son terriblemente perxudiciais para a vida dos seres vivos. Bueno, espero que isto vos parecer interesante. Seguid atentos aos seguintes. Vémonos.